Polo tanto, como resumo, un aforro enerxético é superior ao 35% de media, con 52.000 kWh ano e 6.300 euros. Se se implementan as medidas ao conxunto das explotacións, total, en Galicia sería un aforro enerxético de 11.723 toneladas equivalentes de petróleo ao ano e un aforro económico de 16 millóns de euros ao ano.